Chantada vai poñendo a súa faciana máis carroceira a medida que se achega a gran data do 25 de agosto. O comercio e as industrias locais súbense ao carro e locen xa os elementos que evocan a festa do folión e a tradición, historia e etnografía que sustenta o presente destas terras e compre non perder de vista. Continúa deste xeito a tradicional colaboración do sector económico da vila e a asociación que impulsa esta cita. Agora potenciase máis e materialízase na asinatura dun convenio entre a Asociación de Comerciantes e Empresarios de Chantada e a Asociación Amigos do Folión. Para nos é importantísimo ter, esta boa relación que temos ahora mismo e que se traduce un pouco en diferentes actividades que vamos desenrolando ao longo do ano. Este ano renovamos co concurso de escaparates, que xa é a segunda edición, que o ano pasado foi un éxito e este vai por o mesmo camiño. Este ano maiores, con esta firma de convenio, tivemos presencia nas segundas xornadas que se fixeron do Folión, e vamos ter algunha sorpresiña para o día do Folión, para o día 25, que ali vamos ter unha participación da Asociación de Empresarios que, xa desvelaremos no seu momento, para que a xente o seipa. Os escaparates do comercio local comezaron a engalanarse o 1 de agosto e o vindeiro día 17 o xurado percorrerá e revisará para valorar os mellores de cara á entrega de premios. Cada vez temos máis socios e en colaboración con eles creo que estamos dándolle un paso a maiores ao que é o Folión de Carros. Temos que dicir que isto é moi importante para a Asociación Amigos do Folión porque indirectamente beneficia ao pobo, indirectamente tamén beneficia a Asociación Amigos do Folión para divulgar o que é unha cousa moi importante para Chantada. O Folión de Carros é unha cousa, é un significado único do pobo. Creemos que a Asociación de Empresarios, que xa, como dixo Néstor, xa empezou a traballar con nós desde as segundas xornadas Patrimonio e Etnografía na Ribeira Sacra do Miño, colaboraron dunha maneira activa. Agora pasaron cos escaparates e como estamos seguindo traballando, creo que van salir un par de actividades máis que se representarán o día do Folión de Carros.